clases del Indie Hop que pisaste a llanos que ahí están asesinados. Vimos a la con este sweet, sweet. Boa noite, somos Mediarea, vimos de outro lado da ría, vimos de Cangas, xa estamos cansados. Bueno, en dous temas casi definimos o que é un concerto de Mediarea, que é, bueno, tres, dous e medio, que é cousas moi diferentes, non van... Queremos que bailedes, pero non solo tocamos xotas e muiñeiras, tocamos tangos, tocamos swings, tocamos mazurcas, tocamos pasodobres, españoles. Entón, nos non miramos nada. Entón, non sabemos se bailades ou non, pero queremos escoitar aí. Está vacío, hai risas enlatadas. Imos seguir. Bueno, hai ano e pico coincidimos cos da Baixo no Festival de Vilariño. Estábamos nos comezando. E dixemos que a nosa intención era ir eliminando as versións, os estándares ou os temas tradicionais galegos e sustituílos por temas propios. Ano e pico despois podemos presumir de ter un concerto eminentemente de composicións propias, non sendo o pixirilo que acabamos de tocar antes do swing, e a muiñeira de 8000 que vai despois da muiñeira do Lombique. Así que, vai muiñeira a bailar! Thank you.
muñeira, esta máis rápida da noite. A pesar de que somos uns eirojes e por iso tachamos o de tradicional. Pero decía Castelao que tradición non é pasado, a tradición é eternidade. Aí resoando na cabeza dos que medramos nesta música. Nada, seguimos con temas nosos. Este que ven a continuación chama a danza de San Xoán e un tema que dedicamos a nosa heroína particular do Morraso, que se chama María Solino. Foi composto un poquinho inspirándose na súa figura.
Hubiera bailado la justo, que la verdad es que se duela. Ven, pero no solo de soltos vive hombre y mujer. También de ajarrados, y menos mal que nos queda. Así que aquí vos vai un aferradiño muy bonito. Modestia aparte. Que fixemos aquí este homem e seu coa intención de iniciar un acto revolucionario que este tan sinxelo de bailar un ajarrado, non? E que pensamos que nos tempos que corren pode ser un acto revolucionario si o entendemos en toda a súa esencia. Deixémonos de realidades virtuais e vayamos a realidade de verdade, que ha de ajarrar a parella, e ha de disfrutar con esa comunicación que hai entre freñas bailadoras. Eu dixo o título que é Sirenas das Antípodas. Que son as sirenas dunha ambulancia, por iso son sirenas. Thank you.
imos cantar unha. Isto é novo, un tema novo que se chama Sur Oeste. Tricaña trosa e a ría escota. Somos os fillos da vida sota. Somos a terra e o mar nos deixo. Chamas de Atlántico e testos dentro. Vamos allá, un reggaetón. Vamos agora cunha muñeira xa que xebo de Grilo. No metal teñen dous recursos de interacción co público, que é Wall of Death, que aquí podemos facer Wall of Death, que son dúas filas que xa copiaron de nós, e despois ten o Circle Pit, e que imos facer agora, imos pedirvos que fagades agora. Veña, dúas ringleiras, muñeira, e así estes chavales van facer unha intro e cando entra a gaita, roda, roda, pero vale todo, eh? Thank you.
Pois moi ben, eh? Moi ben, é a primeira vez que facemos esta proposta, eh? Chapo. Vamos con outra jarradiño. Esta vez aquí seguro que Manolo y Bea aquí os nosas bailadores favoritos porque temos aí unha débeda con esos sabores. Ah, seguro que les gusta esta pieza que vos votar. Estrella mundial tamén aquí, oxe. Dedicamos ya a Manolo y a Bea, por favor, un aplauso para estos bailadores. Os que non sabedes, porque acabamos de... A semana pasada estemos grabando un videoclip. Sabedes que a industria exixe nos grabar videoclips. A nos nos gusta tocar e estar aquí con vos. Pero como deixas grabar videoclips, pues bueno, hai collelo con... Collelo mellor que se poida e a verdade que pasamos moi ben. En breve salirá un vídeo e non no dixo nada máis. Vamos a deixarlo así en suspense, que tamén é un tremendo. Unha zurquiña para bailar. Chámase Loito. Thank you.
bueno, e agora que a festa está montada é un momento triste para nós de despedirnos, pero como sabedes temos un repaso despois que aínda que se chamamos de abaixo, para nós están a la arriba, e veña a continuación, e creo que despois vai haber furia de verte, quero decir. Agradecese a vosos aplausos, pero vamos rematando, temos unha xotiña aquí reservada para vos que se chama Bububa. E con este nome tan maduro, despedimos o concerto de hoxe. Foi un placer, gracias a Iván, aí non son, a Sara de Muñoz, a Sara de Muñoz, a Sara de Muñoz, a todas e todos vos. Vamos con Bububa. Eso era Bububa. Grazas por todo.